sempre lle dicía: non vayáis al bosque, porque allí vive unha bruxa que come a los negros. Man grande, dixo. Vas al bosque. Yo no tengo miedo. E o irmán pequeno dixo: Mediano, asustado, avisou. Que dixo? Dixo pequeno. Pero mamá non dixo que non vayamos ao bosque. Non vais ao bosque. E alá marcharon os tres para o bosque. Non chegaron. Non, que va. Entón, foronse chegando á casa. Cando estiveron na hora da porta, unha muller asomou pola porta. Viu a lúa que iluminaba o bosque, a horta e o valado de osos. Osos de pernas, osos de nenos pequenos. A vella arrastrando os pés e infungando. Eso, por que non dormes, A ver. E a vella rosmando foi buscar os figos para... A bruxa picamos os ollos e confundindo o... E que lles dixo? Bótale un peine e saíron unha cena de árboles e a bruxa non mete de peine. E outra vez deles, corre, corre. E despois, cando xa estaban casi corridos, botáronlle un coitelo. No, entonces o coitelo abriu unha fenda enorme, unha fenda así aquí todo, e a bruxa non podía pasar, e tivo que ir para a súa casa. E os nenos marcharon para a súa... Claro, e os nenos para a súa casa. Bien, a ver, dentro. Esta noite, si que noite, noite de tanta alegría. Unha característica de Jimena. Algo A Belén camiña, que teña a Belén María, e a Xosé levaba na súa compañía. Compañía máis nobre, compañía máis nobre, non ha de atopar. Foron camiñando
e logo atoparon cun portal moi bello e mal preparado, e acharon conforme ali se quedar. Esta noite si que noite de tanta alegría. Deítate, Xosé, sé que ves cansado, e de min non teñas pena nen cuidado. En chegar a hora e te de avisar. Levanta, Xosé, que nace un neno, entre palla e hierba, enriba dun mantelo. Como era señor de tanto pracer, non faltaron reixes que o foran ver. Esta noite si que noite de tanta alegría. Esta noite si que noite de tanta